bien, pero... E non é por me gabar, pode haber alguén máis sabido que a min en toda a cidade, contando ao noso alcalde e ao reverentísimo señor arzobispo de León. Pero que burradas dicides? Comunicando do alcalde ten por cabeza un cabazo, e a súa reverencia, o señor arzobispo, fala moito ben, segundo canto vídeo que va na misa. Ningún deles se vos pode comparar, a pesar de que non esmagastes moito os miúros nos libros. Penso que tes a máis fixen grandes estudos, pero puxenlle tantas ganas que latín con os latinorios de corrido. Sí, sen saber moi ben o que dicides. É que os clientes tampouco entenden nada que o que importa. Xa che gustaría que non fose un tísico. Mira, se queres, podo che prestar para que por fin sepas o que ter unha noite de alegría. Sei como propuse no tronte. Facer unha revisita. E non lle viña mal para aprender o que é unha muller. Pero a mí, sóbrame. A que lle de aprender a lección. E ben se ve que non lle das ao seu, que anda a procuralo fora. Quen che dera un repasiño da súa man. Que máis quixera o cego que ver. Pois si tanta maravilla o comeado deste home. Non sei que faz ti. Que de llama que sus anos están. Que ven que vir un hombre. Hace refregar con ir polo recuncho. Sí. Máis recta que a cana dun foguete. Hai un momento cando admiraba e logo vos vi, dixen para min: oh, que gentil familia, familia honrada, boa xente, que por veces facía empréstitos. Sí, non recordo nada dos empréstitos. Vos tamén sodes un mozo lanzado, digno herdeiro do vosso pai. Os que se chamaban amigos seus podían ir petar a súa porta sin medo a magoar. Cartos non os vexo. Cartón non, pero un pano, ven aí o pano! Ai, meus Deus! Ai, pero como pagastes este pano? Xa está pago, Filomena! Que xogada, meu ben, xa está pago deste experto da trampa e da fraude. Pago? Está pago? Acaso deixastes as entendedeiras piscadas pola rúa? Pago con que? Se ter non temos unha cadela. Está destrabucada, señora. Cando hai manacos aí desta casa, levaba un cuarto no peto. Ui, mal chaio se mercades apreixados xa pola débeda dun contrato. Algún día choutar pola rúa un pobre moribundo e moito menos levando unha peza de pan. Que pano granate, le vou ser mal. Nada importa que os vosos panos sexan granates ou veces. Se vai para 4 meses que non se ergue da cama. Para soterralo na campa, porei unha mortalla de lanzo basto e non de pano. Pois, non o entendo. Non me convencetes, quero falar. Pero que veros estades a dar, por caridade, falade máis baixo, que de compaixón deste pobre doente. Damos pena ao vosso licenciado. Pena teño eu de non poder cobrar os cartos que vinen a buscar. Pagademe, marcharei de contado e de xamais volverei a vender fiado. Veña a hora dos escudos. Cunha vez chegou con tan ridícula reclamación, meu amigo. Tedes o corazón tan duro que mesmo parece coio vivo. Miradio ben, non vedes como desbarra, picas de morrer. Atopo o voso marido feito un chambón zarangalleiro. Este enfermo resulta un chisco raro. Non o vexo crente, pero estou seguro de que foi ele o que largou co meu pano. Napa de pano de tus limus, que pieiros teñen na chigola de luz. Vanini, granatini, mirare palpulini. Diner querés, pero non os teis. Mellor entre os mellores, xurisconsultos. Non son máis que un pobre criado, pero pagaré a vosos consellos como manda a nosa Santa Igrexa de Roma. Os meus consellos son óptimos, meu querido cliente. Este pastor faz o parvo, voulle pegar unha raña de alagosa que non lle van quedar nin os recordos. Eu son o voso amo, o voso home. Dígame, señor licenciado, como debo falarlle ao xuiz? De primeiro, queremos saber cal é o caso como vos chamamos.
demandante ou demandado? Non entendo desa cuestión, señor licenciado. Primeiro estou tirado no relatorio e si sabredes si son mangante ou remangante. Para yo Casteteño que facero como ordeno o xuiz. O asunto en que déñase, señoría. Xa sei que non tiene parte do proceso, pero sin dúbida quere confundirnos. Digo, non será mellor para vos mandalo calar, cala que rogar o denunciado. É de razón, e agradecese o consejo. A ver, ti, falad, que tedes que responder ás acusaciones que vos presentan. Van vir declarar as pericas mortas, ah? Igual pensades que estades aí dentro do rebaño, que eso de ver, nunca cabra fun para entender de ver. Veades de novo, es que vos queredes rir deste tribunal. Señoría, sin dúbida este pobre home está tolo e imagina estar entre pestas. Corpo, molto xutado. Ben, pero este saltou a miña tenda. Este outro decimou as miñas orellas. E se non o vedes magistrado é porque estades cego ou parvado. Volvedes as mesmas. Un tolo tedes por cliente, metre Patelén. Pero un tortolo por contrario. Este tribunal de son que o pastor volvo ao monte a cuidar as ovellas, porque eu moi apampado para moito máis. Quedan sobresidos de suizo.